Máis dun cento de taxistas de toda a provincia de Pontevedra concentráronse esta mañá na Praza de España da capital. O motivo protestar polo incremento das pólizas dos seguros que afirman poñen en risco a viabilidade da súa actividade. Que son abusivos. Pasamos de pagar sobre 1.000 euros, 1.200, a estar pagando de 4.000 para arriba, entre 4, 5, 6.000, no caso dun taxi normal. Nun caso dun taxi adaptado estamos falando de 7, 8.000 euros, é algo inasumible, é un abuso total, vamos. O paro desenvolveuse entre as 11 da mañá e a 1 do mediodía, secundando unha convocatoria a nivel estatal. O sector reclama ao Goberno do Estado que interveña para limitar estes incrementos. Con estes incrementos que temos tanto de seguros como de combustibles e demais cousas, costa bastante, bueno, hai que dedicarlle bastantes horas de traballo para poder asumir estes costes. Todos sofren este incremento, pero preocupa especialmente os taxistas que traballan en zonas rurais e pequenos concellos. Aquí aínda é máis complicado facer que a actividade sexa rendible. Conocemos compañeros que, bueno, que xa nos chamaron á asociación dicindo que corren peligro pois, os puestos de traballo que hai no rural, porque é inasumible que pague un taxi de rural, como o Campo Lameiro, Soutomaior, estes concellos pequenos paguen 5, 6, 7.000 euros de seguro, é que é inasumible totalmente, o sea, non afogaos totalmente. Ademais, reclaman que se modifique o sistema de acceso ao consorcio de compensación de seguros. Piden que beneficie tamén a quen non poida pagar a renovación das súas pólizas.